Ben, teño que referirme ao punto anterior, asunto económico, xa sabe de partida, non vai a ter o noso apoio nin por acción, nin por omisión. Na Praza de Abastos xa puso un grifo de agua quente con moito boato e moita pompa, e agora xa puso tamén pompa e boato para poñer o aire acondicionado. Home, seguramente será unha obra necesaria cando se poña. Cando teña unha partida que diga vou a ter aquí 10.000 euros porque vou quitalos de aquí, vou a deixar de facer esta obra, deixar de facer esta outra, quitar cartos aquí, vou a sacar cartos de non sei onde e vou a pagarle o aire acondicionado da Praza de Abastos. Por certo, cando poña o aire, poña nas dúas plantas, na de arriba e na de abaixo, que seguro que arriba se agradecerá máis. En todo caso, este asunto non dá máis de sí, non vamos a quitar cartos de camiños para poñelo na plaza, faga orzamentos, consigne cartos na parte de gastos para o aire acondicionado, consigne tamén a parte de ingresos, non se olvide que para poñer gasto é que me dan ingreso, a ver onde os quito. Pero, xa que trae a colación o tema da plaza, non podo deixarme de referirme a un asunto que me preocupa moitísimo. A Praza de Abastos ten unha ordenanza aprobada que deixou o anterior goberno lista, que lle debería permitir a vostede adxudicar os postos que ahora mismo están na praza vacantes, vacíos, e aí sí que seguro que hai, como decía alguna concelleira, centos de demandas para ocupar eses postos que están na Praza de Abastos. Eses postos que están na Praza de Abastos, o edificio dunha propiedade municipal, o concello ali, por xa que non sabe, pon o conserxe, paga a luz, paga a auga e paga a recollida de basuras. E os postos de peixe, pagan, tome nota, 42,67 euros ao mes. 42 euros cada mes, un posto de peixe. 42 euros cada mes. Unha caixa de peixe, o máis barato, vale o doble. O doble. 42 euros un posto de peixe. As carnicerías oscilan entre 73 euros e 184. Os postos de froitas vale cada un 50 euros. Os postos de roupa, sabedes que a persoa que está da fora, 36 euros, e o pan, 88 euros. Bueno, pois, aparte de ter estes precios, que vaya por Dios, sumei agora, mirei que entrou a factura da luz, pucho, fai falta toda a recaudación do peixe para pagar a luz. Todo o peixe para pagar a luz. Xa non digo, o soldo de julio, a auga que corre ali, como sabemos que corre, a limpeza, todo o que me quedo entre sí. E o máis grave de todo isto, xa non é que haxa 5 postos vacantes onde podría haber 5 familias moañesas que trataran de sacar adiante o seu posto de traballo, que seguro que os hai. É que permite que se incumpla a legalidade. E personas que non están ao día na Seguridade Social e en Facenda prestan así os seus servicios, reíndose de todos os moañeses que pagamos o sitio onde están eles. Por favor, antes de poñer o acondicionado, arregle estes asuntos. Todos na legalidade, todos. E os postos vacantes adxudicados para que a Praza gane algo de vida e 5 familias moañesas teñan unha forma de sacar sustento.